A ver, non é unha estrada que sea perigosa sempre que respetemos neste caso a velocidade que está establecida tanto nesta autoestrada igual que no resto das outras autoestradas de Galicia, está a 120, eu creo que a esa velocidade non é, eu son usuario dela con frecuencia e creo que non é autoestrada perigosa. Eu creo que estes accidentes estánse debendo a, pois, a despistes na hora ao mellor de conducción ou incluso excesos, pode ser incluso por exceso de velocidade. É verdade que cando chove, pois esta autoestrada o pavimento non é moi drenante, entonces cando chove sí que pode ser perigosa porque se forman pequenos charcos de agua que pode facer pois o tema do que todos coñecemos polo aquaplaning. Entonces sí que pode, pero tanto o accidente de hoxe como o pasado domingo, pois a autoestrada estaba en condicións, estaba o firme, estaba seco. Eu creo que pode haber algunhas causas por temas do vial, non nesto, en outros tal, pero eu creo que se respetamos o límite de velocidade, pois moitos destos accidentes que están a xurdir tanto aquí como en outras partes de Galicia, pois que podíase evitar moitas veces. Si la cosa va un poquito más, digamos, más registros de. Bueno, pois entonces habrá que tomar, habrá que pedirlle ao mellor ao Ministerio de Fomento que faga un estudio máis pormenorizado da zona e que faga que estude, ao mellor aumentar incluso a señalización tanto vertical como neste caso horizontal, en día de néboa pois ao mellor tamén poñer señalización luminosa indicando ese peligro que pode causar esa estrada. A ver, a estrada a verdade é que ten unha traza que non hai moitas curvas, é unha estrada que se presta moitas veces pa coller velocidade nela e superar eses 120 km que están limitada.